Coa vista posta no Día dos Traballadores, que se festexa o vindeiro 1 de maio, Comisións Obreiras e UGT fan un chamamento á poboación para que acuda ás manifestacións que aseguran non son de celebración, senón de reivindicación. Chamamos á mobilización ás traballadoras e traballadores para enchernos ás rúas e conseguir que esta sexa unha xornada de reivindicación social e defensa dos dereitos da clase traballadora, para loitar contra a precariedade e as desigualdades instaladas na nosa sociedade, a favor do emprego de calidade e para dicirlle ao Goberno que saia das urnas deste 28 de abril que temos aquí ao carón, que aborde con urxencia a axenda social. Dentro das reivindicacións que se farán o 1 de maio, destacan a derogación das reformas laborais e a loita pola igualdade de salarios entre homes e mulleres. Entón, creo que o 1 de maio é un día para reivindicar a igualdade, os dereitos, todo aquilo que que fomos perdendo durante anos coas políticas e coas reformas sucesivas, recuperar dereitos e ganar en liberdades. Outra das reclamacións importantes é acabar ca precariedade laboral. Desde 2013, coincidindo ca aplicación da reforma laboral, o incremento da siniestralidade laboral foi o seguinte: en 5 anos faleceron 3.014 traballadores e traballadoras en accidente laboral. Un 16% máis, aumentou un 16%. E todo isto é porque non hai descanso preventivo, nin permisos retribuídos suficientes, e porque os contratos son precarios e os salarios non son dignos. Entonces, a que ven todo isto? A que a siniestralidade laboral está relacionada cos contratos en precario. En Vilagarcía, a manifestación está convocada na Praza de Rabella ás 12 e unha vez finalizada, na propia praza, lerase o manifesto.